Que tal, saúdos, boa noite, benvidos a Vía V. Xoves 3 de maio, Francisco Jorquera, diputado do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, candidato deste partido á presidencia da Xunta. Moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, imos falar enseguida de eleccións, desa sondaxe que publicaba La Voz de Galicia o pasado domingo, pero antes quería comentar con vostede algúns asuntos de actualidade, empezando por ese anuncio que se fixo Mariano Rajoy, o presidente do Goberno de España, nun acto no que dixo que mañá, nese Consello de Ministros que todos tememos cando se inicia e sobre todo cando remata, que vai repensar o modelo autonómico. Que sospeita que pode haber detrás desta frase? Bueno, pois tendo en conta todos os precedentes, as sospeitas non poden ser boas, non? En primeiro lugar, cada vez que se achega un Consello de Ministros, tendo en conta os antecedentes dos últimos Consellos de Ministros, pois é para poñerse a tremer, non? Se me permite a broma, ainda que vivo na Coruña ou nacín en Ferrol, cada vez máis estes Consellos de Ministros do Venres lembranme o famoso Venres de Dolores, non? Que se di en Ferrol. Se temos en conta todos os precedentes, creo que é evidente que esta crise económica estáse aproveitando para que haxa unha concentración maior da riqueza, un reparto máis desigual da riqueza, no social e no territorial, unha maior concentración do poder económico, e iso, para que sexa viável, quen aposta por esa vía, pois ten que concretarse tamén nunha maior concentración do poder político. E iso o que se esconde nesta ofensiva centralista que está impulsando este goberno. Polo tanto, moito me temo que repensar o Estado autonómico sexa baleirar de contido o autogoberno do que gozan os distintos povos existentes no Estado español. Por suposto que hai moito que repensar na estrutura político-administrativa do Estado, pero desde o noso punto de vista as alternativas teñen que ser outras. Por poñer un exemplo, debe de adecuarse a Administración Central do Estado ao reparto competencial existente. Non son necesarios ministerios en áreas onde as transferencias están asumidas polas comunidades autónomas. Ou que sentido ten a Administración Periférica do Estado cando as comunidades autónomas no seu ámbito territorial poden actuar como Administración única executando tamén as competencias que ten o Estado nese ámbito territorial? Que sentido teñen, por poñer un exemplo, as delegacións do Goberno, as subdelegacións do Goberno? Que sentido teñen institucións totalmente caducas ou soletas, como son as diputacións provinciais, ou se non falamos só de administracións, pois que sentido ten que, dependendo do Estado, existan dous corpos policiais, o Corpo Nacional de Policía ou a Guardia Civil. Por lo tanto, se o que se trate de racionalizar estruturas, hai moitos xeitos de facelo. Que se pretenda facer centralizando máis o Estado responde a un diseño político, un diseño económico, un diseño social. Propiciar unha maior concentración do poder económico, un reparto máis desigual da riqueza no social, pero tamén no territorial. E en ese camiño de ofensiva centralista da que vostede fala, cal vai un pouco a estructura, a contraofensiva do Bloque Nacionalista Galego e, sobre todo, se teñen algún tipo de contactos ou de estrategia común con outras forzas nacionalistas de outras nacionalidades históricas? Temos interlocución co resto das forzas nacionalistas, lóxicamente, cada un fai as súas propostas atendendo sobre todo as necesidades do seu país e desde o perfil propio e singularizado de cada forza política, pero de cara a que o Estado español se adecue a súa realidade plural e, polo tanto, poñer couto a esta ofensiva centralista, pois, por suposto, que temos comuns intereses e, polo tanto, estamos dispostos a compartir iniciativas políticas con outras forzas políticas nacionalistas. Creo que vivimos tempos onde nunca se puxo tan en evidencia como a carencia de soberanía se traduce na práctica nunha carencia de democracia. Vivimos tempos onde moitas decisións fundamentais que afectan o futuro dos povos, que afectan o futuro dos cidadáns, tómanse en instancias que non emanan da vontade democrática deses povos e sobre os que eses povos non teñen ninguna facultade de control. Para facer frente a ese proceso, precisamente, o que hai é que reforzar os ámbitos de autogoberno de cada povo e, polo tanto, ir progresivamente adecuando o Estado español á súa realidade plural. E acabo de expoñer unha serie de propostas que contribuirían a racionalizar a estrutura político-administrativa do Estado desde o respeto á pluralidade territorial existente. Bueno, o sistema financiero, como sabemos, é un dos grandes problemas
problemas que ten o Estado español en estes momentos. Quería comentar con vostede unha aparente contradición na que hoxe incurriu o Goberno Central. Mariano Rajoy, o presidente do Goberno, decía pola mañá que non se iba a crear o famoso banco malo o que desviar os activos tóxicos, e despois pola tarde o ministro de Economía dicía que sí, que están empezando a argallar o sistema para que eses bancos malos se podan constituir. Cree vostede que é unha estrategia de comunicación particular que está levando a cabo o Goberno ou que non teñen un plan prefixado? Creo que posiblemente exista un reparto de papéis. Eu equipararía o papel que xoga neste goberno o señor de Guindos pois o papel que xogan os tecnócratas que a Unión Europea impuxo frente dos gobernos, por poñer un exemplo, en Grecia ou en Italia. Creo que o representante dos grandes poderes financeiros e moitas veces emite mensaxes para dirixidas a eses poderes financeiros. Pero ao mesmo tempo creo que é unha evidencia que entre este goberno hai moitas contradicións e hai síntomas do mesmo do que acusaba o anterior goberno Zapatero, de continua improvisación. Pero en calquer caso, se falamos dun banco malo, a sociedade ten que saber que iso consiste en desviar os activos tóxicos das distintas entidades bancarias a unha nova entidade para que logo o Estado, cos recursos de todos, socialice as pérdidas que provocou a mala xestión desas entidades bancarias. Polo tanto, estamos ante políticas onde está asumindo a sociedade as pérdidas, os costes das malas xestións bancarias e ao mesmo tempo para recapitalizar os bancos se están introducindo retellamentos sociais sin precedentes. Frente a ese tipo de propostas, nos entendemos que hai que revisar a fondo a política de cara ao sector financiero. É necesario apostar por unha banca pública en vez de seguir comprometendo recursos de todos en sanear a banca privada, e para Galicia é imprescindível para a financiación da súa economía productiva, para que o aforro dos galegos e galegas revirta no progreso do país, que nos dotemos dun banco público galego. Pero realmente coidan que esa é unha posibilidade real, que incluso no caso posible de que estivera gobernando nestes momentos o Bloque Nacionalista Galego, Europa consentiría a aparición dun banco público en Galicia, por exemplo? Pero que resulta que en multitude de estados da Unión Europea hai bancos públicos e que ademais teñen unha cuota de mercado dentro do campo dos servicios bancarios moi importantes. A Alemania, que o Estado hexemónico na Unión Europea, que é o que está dictando na práctica as políticas ao conxunto da Unión Europea, ten un tecido de bancos públicos enormemente densos. Por unha banda, existe multitude de caixas de aforro vencelladas ao ámbito local, e logo cada lander ten bancos públicos de carácter regional. Polo tanto, non estamos defendendo un modelo, se me permite vostede a caricatura, copiado da Cuba de Castro. Hai multitude de estados da Unión Europea onde existe unha banca pública cunha presenza moi importante no sector financiero. E para Galiza é imprescindível ter instrumentos financeiros propios que axuden a financiación da súa economía productiva, o acceso ao crédito ao noso tecido de pequenas e medianas empresas, os autónomos, e sobre todo que evite a expatriación do noso aforro. E é posible se hai vontade política. Podo anunciarlle nesta entrevista que posiblemente este mismo mes se debata no Congreso dos Diputados unha proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego para a reforma de toda a legislación en materia bancaria, para facer posible, no caso de Galego, de que Nova Galicia Banco se transforme nun banco público galego e evitar o risco que ten o noso país, que sexa vendido a precio de saldo a un banco foraño, que Galiza se quede sen institucións financieras propias. E ademais é posible facelo. Pense que xa existe unha presencia pública de capital mayoritaria nese banco. Por lo tanto, o lóxico é que esa presencia pública se acompañe dunha presencia nos órgãos rectores dese banco equivalente o tamaño do capital aportado. E se resulta que as comunidades autónomas tamén son Estado, e se resulta que ademais son as que teñen as competencias en materia de caixas de aforro, pois perfectamente esa representación pública pode delegarse nos órgãos da comunidade autónoma para preservar un instrumento financiero básico para a nosa economía. Porque cas actuais regras de xogo, que futuro lleve a NCG Banco? Pois creo que no escenario actual non se nos ofrece outra posibilidade que escoller entre Guatemala e Guatepeor. E o BNG non se resigna que sexa ese escenario. Por suposto que sería bo que os órgãos rectores de Nova Galicia Banco teñan a súa sede en Galiza, pero se o núcleo de capital
pasa a estar en mans de fondos de inversión foráneos na orientación das súas políticas financieras, das súas políticas económicas, van prevalecer outros criterios antes de que ese banco sexa un banco útil para axudar o desenvolvemento da nosa economía. Esa é unha opción, e outra opción é que o FROB yo entregue a prezo de saldo a un banco privado de fora de Galiza. E iso incluso pode conlevar o traslado de sede ou incluso a desaparición total e absoluta da marca. Pero insisto, creo que non hai que resignarse a escoller entre Guatemala e Guatepeor. Se existe vontade política, hai instrumentos para transformar Nova Galicia Banco nun banco público galego que desempeñe o papel que necesita Galiza para a financiación da súa economía. Bueno, máis asuntos que están en riba da mesa, porque efectivamente a actualidade últimamente é dunha intensidade brutal. Nas últimas horas estáse falando da posibilidade de que se cobren peaxes nas autovías e de que se cobre a comida cando ingresamos en un hospital. Hoxe, o presidente da Xunta de Galicia negou esta posibilidade, polo menos no que compete a Galiza, creo. Pois, tendo en conta a política de continuos retallamentos nos servizos públicos practicada polo señor Feijóo desde que chegou a presidencia da Xunta de Galicia, son escéptico. E os feitos dirán, pois, se lóxicamente este escepticismo é fundado ou non. Pero, en calquer caso, o que me preocupa moi moito é a orientación de todas as políticas deste goberno central. Algo, porque hai que ser xustos en política e hai que ter memoria, que introduciu no debate xa o goberno central anterior cando puxo sobre a mesa cuestións como que hai que acabar coa cultura de todo gratis. Bueno, en primeiro lugar, unha afirmación deste tipo é tratar os cidadáns non de seres intelixentes. Nada é gratis. Os cidadáns custeamos os equipamentos públicos, as infraestructuras, as autovías neste caso, custeamos os servizos públicos pagando impostos. E, polo tanto, para asegurar a sostenibilidade deses servizos públicos ou para asegurar, se falamos no caso da rede de autovías, a sostenibilidade desas infraestructuras, en vez de establecer formas que na práctica significan un repago, o que haberá que facer será apostar por un sistema impositivo máis xusto, a diferencia do sistema impositivo que nestes momentos temos no Estado español. Outro día, no propio debate a totalidade dos orzamentos xerais do Estado, aportaba un dato que creo que é ilustrador. O gasto público por habitante en Galicia, no Estado español, é sensiblemente inferior á media europea. O conxunto do gasto das administracións públicas no Estado español é inferior en 66.000 millóns de euros á media dos Estados da Unión Europea, incluso se esa media a correximos en función do Produto Interior Bruto de cada Estado. Pero ao mesmo tempo que acontece iso, resulta que os ingresos públicos son inferiores á media europea en 86.000 millóns de euros. E iso a que é debido? A un volumen de fraude fiscal total e absolutamente escandaloso e un sistema fiscal injusto que grava sobre todo as rendas do traballo, as clases medias e baixas, mentras o tipo impositivo o que teñen que pagar a Facenda, as rendas altas, está a cola de Europa. O sea, que teñemos máis un problema de ingresos que de gastos. Teríamos máis un problema nas contas públicas. Desde o noso punto de vista, sí, estamos vivindo as consecuencias dunha política, por así decirlo, de desamortización fiscal, de desarme fiscal que practicaron os sucesivos gobernos centrais do Estado pois desde hai máis de 10 anos e que está provocando un dato que outro día aportaba un organismo da fiabilidade do propio Eurostat, e que o Estado español nestes momentos xa está a cola de Europa en recaudación pública en relación ao Produto Interior Bruto. Por lo tanto, o problema do Estado español é sobre todo un problema de desarme impositivo e ainda por riba dunha política impositiva injusta onde a presión fiscal se exerce sobre todo sobre as clases medias, sobre as clases baixas e en particular sobre as rendas do traballo a xente que depende dunha nómina para entendernos. Isto sería o que habería que correxir en vez desta política de continuos recortes que están desarmando un sistema do benestar que xa obxectivamente, se comparamos con estados do noso entorno, tiña un desenvolvemento raquítico. Bueno, imos falar de eleccións, como yo decía, porque o domingo pasado publicaba La Voz de Galicia ese barómetro electoral no que se aventuraban posibilidades de resultados electorais si se celebraran nestes momentos as eleccións autonómicas, esas famosas eleccións autonómicas que non sei se vostede sabe cando van ser. Eu creo que nestes momentos non o sabe nin o señor Feijóo. Bueno, imos ver un pouco, moi resumido, parte deses datos, dos datos que recollía ese barómetro electoral. As próximas eleccións en Galicia serán un verdadeiro desafío pro bloque nacionalista galego. A súa primeira cita cas urnas tras a ruptura interna do partido. Se os comicios tivesen lugar hoxe, os nacionalistas perderían 2 escanos. Quedarían con tan só 10 fronte aos 12 do ano 2009.
2 deputados menos, un en Lugo e outro en Pontevedra. Son os datos que revela o barómetro de sondaxe para La Voz de Galicia. Unha enquisa na que Guillerme Vázquez remata como candidato menos valorado, pero tamén como menos coñecido. A traxectoria do BNG é como unha estrada con curvas. Pasou de ser un partido marxinal nos anos 80 a gobernar Galicia unha década máis tarde. 1989 foi un ano clave. Por primeira vez fíxose con grupo parlamentario propio e converteuse no punto de referencia do nacionalismo galego, aínda que a súa época dourada comezou no 93, cando o BNG de Beiras logrou 13 escanos. Claves foron tamén as eleccións do 97, nas que os nacionalistas fixeron historia converténdose na segunda forza política en Galicia por diante dos socialistas. 18 escanos, un récord que todavía permanece imbatible. Comezou entón o seu retroceso, un escano menos no 2001 ata chegar aos 13 nas eleccións do 2005, o mesmo ano no que accederon á Xunta de Galicia da man do PSDG. Pero agora o BNG non só terá que enfrentarse a populares e socialistas. Bueno, 10 escanos conseguiría o Bloque Nacionalista Galego, segundo esa enquisa de sondaxe. Por que cree que este resultado? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que todo inquérito hai que tomalo como unha referencia. Teñen vostedes enquisas que pero digan non outra como unha cousa? referencia única e absoluta. Vamos a ver, o que teño son referencias moi inmediatas. Acaban de celebrarse unhas eleccións autonómicas en Andalucía e en Asturias, onde moitos inquéritos fallaron estrepitosamente. O celebráronse hai pouco unhas eleccións xerais, onde o BNG obtivo uns resultados moi superiores ao que pronosticaban algúns inquéritos. Pero en calquer caso, dito iso, a mí me gusta en política ser realista. É certo que o Bloque Nacionalista Galego sufriu un proceso convulso que mesmo provocou a escisión dun colectivo de militantes. Polo tanto, considero que é lóxico que no inmediato eso poida provocar certo deterioro na nosa imaxe social e, polo tanto, na nosa expectativa electoral. Tamén teño a plena confianza de que o BNG vai facer moi ben os deberes e, polo tanto, que estamos en condicións de mellorar ese resultado e de obter un bo resultado electoral, incluso un excelente resultado electoral nas vindeiras eleccións autonómicas. Pero incluso o inquérito ten moitas leituras. A min chamoume a atención, inda que pronostica un incremento no número de escanos do Partido Popular, que en cambio a intención a porcentaxe de voto do Partido Popular que pronostica é inferior ás anteriores eleccións autonómicas. Por lo tanto, se podería concluir que o Partido Popular se beneficiaría non tanto dun apoio á súa xestión como dunha maior dispersión do voto entre os eleitores que queren un cambio político. En segundo lugar, aí me parece que unha porcentaxe do 50% de eleitores que ainda non teñen decidido o voto. Pero ademais o que o propio inquérito constataba é que existe un enorme malestar, un enorme descontento cas políticas que está practicando o Partido Popular tanto desde a Xunta de Galicia como desde o Goberno Central. Por lo tanto, a conclusión que saquei dese inquérito é que o escenario está moi aberto, hai partido, e desde logo o Bloque Nacionalista Galego vai traballar a tope para ser a alternativa ás políticas do Partido Popular que este país necesita. Preguntaba se teñen vostedes enquisas concretas feitas por vostedes que recentes aventuren un non, pouco. temos feito inquéritos en distintas ocasións, non me estou remitindo a historia, sino falo nos últimos meses, inmediatos non, pero insisto, os inquéritos son unha simple referencia, marcan unha foto fixa, o estado de opinión da sociedade nun momento determinado, pero os estados de opinión social son cambiables, son dinámicos. Bueno, efectivamente falaba de unha certa perda de apoios por parte do Partido Popular, non solamente no que vostede se refería, sino incluso en referencia que anterior enquisa de sondaxe do ano anterior que lle daba un diputado máis con respecto ao actual. Parece que ese malestar en relación cas políticas do Goberno Central está en riba da mesa, non tería que conlevar por lógica eso un corrimento, digamos, dos votos cara a forzas, por exemplo, como o BNG, que está virxen en este momento, digamos. Pois para que eso teña materialización, imos traballar, porque ademais imos concurrir ás vindeiras eleccións autonómicas que a legitimidade que nos dá o feito de que desde o inicio desta crise económica alertamos que as políticas que se estaban practicando eran total e absolutamente contraproducentes para sair desta crise económica, a parte de inxustas no social, ían agudizar a crise, ían prolongala no tempo, e ademais sempre o fixemos poñendo alternativas sobre a mesa, alternativas que agora están asumindo outras forzas políticas e incorporando o seu argumentario cando dixeron non, cando o BNG as propuxo. Creo que eso nos dota dunha legitimidade para ter a aspiración lóxica
a canalizar positivamente ese malestar, ese descontento social, para que se traduza nun cambio real de políticas. Creo que existen razóns fundadas para que exista ese malestar social, pero se ese malestar social logo non ten traducción a hora de cambiar o mapa político e agora de facer posible que se vehiculicen políticas nun signo sustancialmente distintos que se están practicando, pois é simplemente a exteriorización dun enfado, dunha impotencia, pero non sirve para modificar o actual estado de cousas, e é imprescindible modificar o actual estado de cousas. Preocupa esa gran bolsa de indecisos a que vostede se refería, porque pode efectivamente significar que a xente non ten decidido o voto, pero tamén pode significar un certa alonxamento da cidadanía con respecto aos procesos electorais, aos procesos políticos. Ben, de todas maneiras, ainda que exista un descontento a respeito da política, en grande medida, desde o meu punto de vista determinado, porque se está pretendendo instalar a sociedade na creencia de que todos os políticos son iguais, de que todas as políticas son iguais, cando hai distintas propostas políticas, distintas maneiras de entender a política, pero non obstante, se examinamos os índices de participación dos últimos procesos electorais, observamos como sigue habendo unha participación prácticamente nas medias históricas, non? Polo tanto, non creo que eso se traduza logo nun descenso da participación. Que haxa esa bolsa de indecisos? Pois para o BNG, simplemente un dato a ter en conta para esforzarse máis, para comunicarse directamente coa sociedade, para explicarlle as súas propostas a eses indecisos e para procurar, a través dese proceso de diálogo coa sociedade, traducir esa situación actual de indecisión nunha situación de apoio á oferta electoral do BNG, desde a convicción de que queremos que o noso país necesita nestes momentos. Bueno, falaba dese convulso proceso interno que acaba de pasar o Bloque Nacionalista Galego. Convirte este feito en particular esas próximas eleccións? Bueno, pois, en primeiro lugar, non sabemos aínda en que vai cristalizar a escisión que se produciu no Bloque Nacionalista Galego. A mí nunca me gustou poñer paños quentes a realidade das cousas. É evidente que o que aconteceu non é positivo desde o meu punto de vista para o nacionalismo galego. Creo que nestes momentos que algúns colectivos optasen por abandonar o BNG, sin moitísimo menos prexulgar que esa é a súa intención, a quen beneficia e o Partido Popular, porque o que sexa debilitar as forzas políticas da oposición e as forzas políticas que poden construir unha alternativa facilita que o Partido Popular reteña a maioría absoluta, pero en calquer caso, sin que fose un proceso en absoluto positivo, o impacto que tivo esa escisión no BNG é enormemente limitado. A inmensa maioría dos militantes que pertencían ao BNG cando se celebrou a nosa última Asamblea Nacional siguen pertencendo ao BNG, total e absolutamente comprometidos con o noso proxecto político, militantes ademais dun abano plural, sigue pertencendo ao BNG. A maioría dos militantes que legitimamente nesa Asamblea defenderon unhas propostas de actuación política, unhas propostas organizativas distintas das que prosperaron, que defenderon outras candidaturas distintas da que encabezaba Guillerme Vázquez ou mesmo eu como para a presidencia da Xunta, siguen no BNG total e absolutamente comprometidos, corresponsabilizados, polo tanto entendo que o BNG sigue tendo un extraordinario capital para poder vertebrar esa alternativa ao Partido Popular que este país necesita. Seguro que teñen computado o número de baixas que se teñen producido nos últimos meses. Vamos a ver, non superan o 10%, por dar un dato. Non superan o 10%. Bueno, sei que non é un tema que lles guste especialmente o Bloque Nacionalista falar desto, do proceso interno que aconteceu nos últimos tempos, pero comprenda que a opinión pública sí que é un tema que lle interesa, así que imos recordar un pouco como foi este proceso dende esa famosa Asamblea de Amio. Imos velo. O primeiro en dar o paso foi Xosé Manuel Beiras e o encontro irmandiño. O noso inimigo non vai ser o Bloque, non pode ser. A partir de aí comezou a reforma do Bloque Nacionalista Galego e tamén as escisións. Os irmandiños uníronse ao grupo que se coñece como Acción Galega, do que forman parte a exconselleira Teresa Taboas e o exsenador Xosé Manuel Pérez Bouza. As baixas seguiron e o nacionalismo consolidou a súa ruptura coa constitución de Mais Galiza como partido político independente. O BNG na última década perdeu 180.000 votos. Que maior certeza
para impedir que o Partido Popular revalide a súa maioría, que ofertar algo novo. Bascuas asume o mando do novo partido mentres Aymerich prefire quedar no BNG. A este grupo únese outra peza clave, o empresario e exmilitante do PP, Rafael Cuíña. Como alternativas políticas actuais, tanto do partido do goberno como dos partidos da oposición que hai agora mesmo, non? Os goteos constantes de abandono do bloque seguen e fixeron que agora Irmandiños, ecogaleguistas, Acción Galega e Mais Galiza busquen constituir un novo proxecto en común. Sabemos que hai vontade, canto menos, de xerar un novo referente político, un referente político que non existe en estes momentos no país. Por agora este xerme nacionalista chámase Novo Proxecto Común. Aínda non se sabe se presentarán as próximas eleccións, pero segundo a enquisa de sondaxe publicada por La Voz de Galicia, o 38% dos que apoyaron o BNG votarían a nova opción, mentres que só o 28% elexirían o bloque. Con todo, é tamén importante o papel dos indecisos, que agora mesmo representan o 24% dos votantes do BNG. Bueno, íntimamente, señor Jorquera, que sinte cando ve a excompañeiros facendo estas declaracións e mantendo esta actitude? Non, vamos a ver, eu non vou a rivalizar con estes compañeiros porque o Bloque Nacionalista Galego nunca se confunde a hora de determinar cal é o adversario político e en términos democráticos, pois é principal. Creemos que o adversario principal é o Partido Popular porque as políticas que está facendo están sendo claramente lesivas para os intereses da maioría social, claramente lesivas para Galiza, simplesmente, dado que o Partido Popular a nivel de Estado fala tanto de herdanza, habería que comparar a Galiza que herdou o señor Feijóo e como vai deixar Galiza o señor Feijóo cando deixe de ser presidente da Xunta de Galiza. Tiñamos un sistema financiero propio, nos quedamos en un sistema financiero propio, tiñamos o 14% do paro, agora o paro está no 20%, resulta que en Galiza o paro está medrando moi por riba da media estatal. Eso nun país que ten unha das tasas de actividade máis baixas de Europa, e eso provoca que sexamos un dos países de Europa onde sobre o conxunto da poboación total a porcentaxe de xente que ten traballo sexa das máis cativas de Europa. Temos sectores económicos básicos da nosa economía en proceso de destrucción. Polo tanto, pedíalle unha resposta íntima de como íntimamente sigue, o sea, falame da situación, pero non de como está a relación. Estas persoas, desde o meu punto de vista, deron un paso equivocado. En primeiro lugar, porque eu son demócrata. Eu nunca entenderei, despois dun proceso como vivido na nosa Asamblea Nacional, que un proceso sin parangón en toda Europa, precisamente cando os cidadáns demandan as forzas políticas, democracia real, un proceso total e absolutamente aberto, transparente, participativo, no que participaron votando, debatindo, tomando decisións prácticamente 5.000 persoas en Asamblea Aberta, eu nunca entenderei actitudes de si non gaño eu, voume. Eu creo que eso é unha falta de respeto que é a vontade democrática que non se pode, que sería perigoso trasladala logo a ámbitos institucionais. E creo, ademais, que o paso que dan, obxectivamente, dota dun argumento o Partido Popular, un Partido Popular que neste momento a súa única estrategia para intentar reter a maioría absoluta é actuar de oposición da oposición, pretendendo desprestixiar a oposición porque non ten ningún balance de xestión que presentar. Por lo tanto, considero que deron un paso equivocado. Dito iso, é un paso lexítimo, pero eso nunca houve discutir, e o Bloque Nacionalista Galego non se vai a confundir. O noso rival político é o Partido Popular e co Partido Popular co que democráticamente imos confrontar. Insisto, por que cree que tomaron a decisión? É unha resposta que teñen que dar eles. Eu non podo ser prexuicioso, me gusta ser sempre respetuoso coas persoas, pero en calquer caso, antes aportei un dato que creo que é un dato obxectivo. Foi unha asamblea total e absolutamente democrática, todo o mundo puido presentar as súas propostas, puido debatilas democráticamente e houve uns resultados. Creo que nunha organización democrática actitudes de si eu non gaño eu marcho e que non se conte comigo non son boas. Bueno, vostede está sendo moi elegante con respecto aos extindidos do bloque. Bautista Álvarez publicaba hai un tempo en unha revista un calificativo moito máis contundente que os que está empregando vos. Viña a decir que os extindidos eran como esterco. Non sei se está de acordo con este tipo de calificativos. A min Bautista Álvarez mereceme moito respeto,
polo que e polo que foi, polo moito que aportou o nacionalismo galego ao longo da súa trayectoria. Pero teño que afirmar tamén rotundamente que discrepo de moitas das manifestacións que fai no artigo que vostede fai a alusión. Discrepo profundamente. Nas formas ou no fondo? Nas formas, en algunhas cuestións tamén no fondo. Por exemplo? Bueno, eu creo que non ten ningún sentido facer un comentario de textos dun artigo de opinión que, como todos os artigos de opinión e como todas as opinións que se verten, pois me merecen respeto, pero o que manifesto que non as suscribo e que discrepo das mesmas. Pero non vou facer un comentario de texto dun artigo de opinión porque creo que non tería sentido. Bueno, algún compañeiro do Bloque creo que o calificou como humble man, home tranquilo do Bloque. Síntese deste xeito, home tranquilo nestes momentos de... Bueno, eu hai veces que me pregunto... se me permite a broma, se engaño tanto. Bueno, porque non se autoconsidera tranquilo. No, vamos a ver, eu creo sinceramente, inda que calificarse e xulgarse un mesmo sempre pode provocar deformacións na visión que un ten de si mesmo, que son unha persoa reflexiva, que son unha persoa razonável, que son unha persoa flexível, que son unha persoa dialogante, pero tamén son unha persoa emocional e tamén son unha persoa nervosa. Outra cousa é que ao mellor teño a capacidade de controlar eses nervos e moitas veces non exteriorizalos, pero, por exemplo, moitas veces que falo no Congreso dos Diputados, pois esas bolboretas que sinto no estómago e que non creo que sexan atribuibles a que estou enamorado, pois, claro, eu sei que as sinto, inda que ao mellor non se perciban, pero, bueno, podo poñer ese exemplo como podería poñer outros moitos. Son unha persoa nervosa, emocional, outra cousa é a capacidade de autocontrol que poida ter, e eu creo que o autocontrol é importante en todos os aspectos. Pero a situación intranquiliza especialmente, quero dicir, vostede, que xa ten unha certa trayectoria política no tempo, quero dicir, notase máis indignado nestes intres que, non sei, hai 8 anos, por exemplo? Sí, por suposto, porque, vamos a ver, cando unha persoa leva moito tempo militando en política e tendo responsabilidades, pois todos temos o risco, por moito de que estemos en política, por conviccións, de que moitas cuestións as acabemos convertindo nunha rutina, como se o que estiéramos sexa exercendo unha actividade profesional máis, non? E, polo tanto, ter a capacidade de vincular a razón e o corazón creo que debe de estar sempre presente, nunca debemos de obviar eso. En momentos como os que estamos vivindo, donde creo que de maneira clara, de maneira rotunda, de maneira obxectiva. Esta crise económica está sendo aproveitada pola dereita económica, polos grandes poderes económicos, para aplicar o seu programa de máximos, para ir cara un modelo social moito máis injusto, para empobrecer amplias capas da población, para desmontar conquistas e avances sociais que levou enormes esforzos conseguir, para degradar o propio concepto da democracia, pois un non pode evitar moitas veces sentirse indignado. E creo que ter esa indignación é que é imprescindível se non queremos convertirnos en meros altofalantes ambulantes, se queremos vincular a defensa de unhas ideas ás persoas que están sufrindo e que están afectadas polas políticas que se están facendo. Por lo tanto, sí que hai moitas cuestións que non só me provocan rebelión intelectual, sino que me xeran tamén unha extraordinaria indignación, porque creo que, obxectivamente, esta crise económica se está aproveitando para facer o que acabo de describir. Bueno, os nomes de suño teñen congreso na UPG, tense publicado que hai nestes momentos dúas sensibilidades na UPG, unha máis ortodoxa e outra máis heterodoxa na que estaría vostede. É certo o análise? Vamos ver, eu creo que hai moitos estereotipos. E en torno ao UPG seguro que moitísimo máis, non? Eu creo que hai que fuxir sempre dos estereotipos, pero vou a enfatizar unha cousa que xa teño dito noutros ámbitos. Desde o momento en que aceitei ser proposto para que a Asamblea Nacional do BNG se pronunciase sobre se consideraba que debía de ser candidato á presidencia do Xunta polo BNG ou non, e sobre todo desde o momento en que fun elexido, para min o BNG está por riba de calquera dos colectivos, de calquera das sensibilidades que o configuren. E eu vou actuar como candidato á presidencia da Xunta polo BNG,
Polo tanto, por todos e cada un dos miles de militantes que forman o Bloque Nacionalista Galego e que contribúan día a día co seu esforzo, co súa inteligencia, co seu traballo, a que siga avanzando esta organización. Polo tanto, respeto todos os procesos internos de calquera dos colectivos integrados no BNG, pero teño unha atitude consciente de distanciamento con respecto a eses procesos internos, porque entendo que o papel que teño que xogar como candidato á presidencia da Xunta polo BNG é o que acabo de manifestar. Ata que punto lle pode perxudicar o feito de que vostede sexa o candidato á presidencia da Xunta, como estamos comentando, pero que haxa un portavoz nacional que outra persoa, neste caso Guillerme Vázquez? Eu creo que é confunde o posible elector? Vamos a ver, pode confundir nun primeiro momento, mentres non este fixado claramente na sociedade que o candidato á presidencia da Xunta por parte do Bloque Nacionalista Galego, neste caso vou ser eu, pero en calquer caso o Bloque Nacionalista Galego vai facer un traballo de explicación da súa proposta electoral ao conxunto da sociedade, da súa oferta electoral tamén encarnada en candidatos, e lóxicamente nese sentido eu vou ter un rol principal como candidato á presidencia da Xunta que son. Eu creo que nunha forza política é bo que exista reparto de responsabilidades e ademais que exista un reparto de responsabilidades congruente con pensar que para unha opción política que aspira a cambiar as cousas, a transformar as cousas, é importante actuar en múltiples planos. E, por suposto, a concurrencia aos procesos electorais, o traballo nas institucións, o traballo no Parlamento Galego, o traballo que estamos desenvolvendo tamén no Congreso dos Diputados é moi importante, pero non se pode desatender o traballo organizativo, o traballo na base da sociedade, o contacto cos movementos sociais, e ese é un plano ao que lle corresponde obxectivamente atender o portavoz nacional do BNG. Por lo tanto, que exista ese reparto de funcións, creo que bo, porque non creo nos hiperliderazgos onde unha persoa pois determine por si soa a marcha dunha organización. Por sair un pouco de España, Francia, o domingo hai eleccións presidenciais, parece que Hollande, falando de enquisas, ten posibilidade de convertirse no próximo presidente de Francia. Cree que vai cambiar algo como consecuencia da súa presencia no Elixio? Gostaría pensar que sí. Creo que na Unión Europea é necesario un xiro de 180 graus nas políticas que se están dictando, que están dificultando a saída da crise económica, están tendo unhas consecuencias marcadamente antisociais, pero ademais se están condenando a periferia da Unión Europea a unha situación total e absolutamente dramática. Están condenando obxectivamente o abismo. Polo tanto, se a victoria de Hollande permitise introducir algún elemento de corrección ás políticas que se están facendo, pois nese aspecto sería positivo. Prefiro ser cauto, pois, porque por poñer un exemplo, no Estado español, até aí ben pouco, gobernou un partido da mesma familia que pertence ao partido do señor Hollande, e desde maio do ano 2010, eu hai veces que son moi desmemoriado para as datas, pero creo que non me confundo de data, fixo un xiro nas súas políticas que en realidade foi abrir camiño que está facendo agora o Partido Popular, só que o Partido Popular o está facendo dándolle ainda dúas voltas de torca máis. Por lo tanto, eu gostaría de que a victoria do Hollande permita, cando menos, certos elementos de corrección nas políticas europeas que alivien un pouco a direccionalidade das actuais políticas que creo que son claramente lesivas, en particular para os intereses da periferia europea a que se lle está abocando o abismo. Expreso un desexo, logo a realidade demostrará se ese desexo se cumple ou non. Será como sexa. Estamos rematando xa, Francisco Jorquera, pero pídolle tamén unha expresión íntima do que sinte realmente. Que futuro temos neste país? Como van ir as cousas? Como cree que pode acontecer nos próximos tempos? Pois eu, sinceramente, eu nunca gostei do catastrofismo, nunca gostei do alarmismo. Creo que as persoas que me coñecen saben que o meu discurso nunca se construiu en base a sementar medo e alarma. Pero creo que, obxectivamente, estamos ante unha situación onde ou se lle dá a volta ao calcetín as políticas que se están facendo, ou hai un cambio de rumbo real, ou senón estamos total e absolutamente abocados ao abismo, a que se desmantele o sistema de benestar que existía, a que se desmantele o pouco sector público que quedaba, avanzar cara un modelo social
onde se está fracturando a cohesión social, onde vai haber cada vez máis sectores da sociedade condenados á exclusión, onde se está empobrecendo a ritmo acelerado as clases medias, creo que estas políticas, objetivamente, o único que conducen cara a ese modelo. Por lo tanto, é imprescindible un cambio de rumbo. E iso pasa por establecer elementos, cando menos de corrección e contrapesos a esas políticas en todos os ámbitos onde os poderes públicos teñen algunha capacidade de decidir. Empezando, neste caso, polo ámbito autonómico, polo poder galego, polo goberno galego. Francisco Jorquera, moitísimas grazas por atendernos esta noite. Sempre que queira transmitir á cidadanía cousas, aquí está o Televisión para escoitalo. Moitas grazas a vostés. Moita sorte. Moitas grazas. Ponimos a publicidade 3 minutiños e voltamos para falar de cousas dos días. Algúnas comentámolas xa con Francisco Jorquera, pero a mesa de opinión tamén terá cousas que decir. A volta de publicidade.